nos acaba de describir, non hai en cada lugar, hai onde está. Neste caso, nas covas de Valdeorras, que é un valor quasi único, noutros lugares os hai, pero probablemente, polo que nos di fai un rato Karina, non? Unha cantidad enorme en todas Valdeorras que os propios valdeorreses non coñecemos. Esperamos ese libro que dices que estás traballando para poder, Cristina tamén nos dice, para poder, pois eso, enterarnos do valor que temos, porque sempre teñen que vir xente da fora a dicirnos o que temos diferente o noso potencial. Bueno, pois alégrome moito e dou a noraboa a Rita Goviño, que é moi activa últimamente. Cada 2 por 3 estamos en actos, casi, e me están facendo unha forofa de algo que eu non coñecía para nada, o viño. E, polo tanto, alégrome moito, porque estes actos significan que estamos poñendo en labor un sector que non é só de Galicia, é economía. E, polo tanto, está aquí, temos que facer que cada día a xente, sobre todo os promotores novos, que vayan meténdose neste mundo